Moi boas. Hoxe estou en Vedra. Vou participar no Trail a Camelia de 13 km e 300 e algo positivos, pero antes acerqueime hasta a área recreativa de Agronovo para ver a saída dos participantes e valientes que van correr a maratón, que son 43 km e 1900 metros positivos. Deixo buscar a salida e despois xa nos vemos no pabillón de Vedra. 3, 2, 1, arranca o maratón por Montaña Camelia. Un ratillo tenemos pasar por allí. Nos vamos a subir con Iván Santiago marcando ritmo. Xa estábamos cantando e volvemos ao frío, que ben se estaba ante un padrón. O obxectivo de hoxe quería apretar, pero non sei hasta onde me aguantarán as pernas despois de onte, así que esperemos que salga ben e acadar unha boa posición na casa. Miguel ahí de youtuber. Espera, Miguel, levanta la cámara, para atrás, a ver todos, saludar a cámara de Miguel. ¡Ey! Arriba esos brazos, todos, arriba. Como decía antes, tenemos que poner que nos patrocine esta foto algún desodorante. Moita sorte a todos, que o disfrutedes, que vos enlamedes, que vos emporquedes todos. 3, 2, 1, arrancamos puntualmente. Sexta edición. Vamos. Va, Miguel, va.
No hay descanso. Desde la salida con lengua fuera. Vamos, escaleritas. Vale. Merito, lavando da America, con dai, Testo. Avrà cosa di 1 chilometro per colpa mia che non mi fijé. Perdimos los 3. Vamos que non quero acabar no río. Ay, este barro. Bueno, quedime solo. Foi chegar a parte, chamémoslle técnica, pegada polo río, e xa descolgado de todo.
quedoume pena de que non gravei a fervenza do Pereiro, creo que se chama, e que eu son daqui e non se conozco ainda. A ver se un día veño facer a ruta andando e fago un vídeo, que non é todo correr, tamén hai que andar un pouco. Acabo de mirar para atrás, ven un grupo de 4 ou 5 corredores, hai que apretar. Era broma. ¿Qué tal? ¿Cómo pasaba en ese cruce? Cuidado. Y ahí tenemos a Miguel Iglesias. Buena, Manuel, Miguel, buena. Miguel Amores. Pois ata aquí o que foi o Trail a Camelia. En canto ao meu resultado acabei 10º e 6º da categoría con un tempo de 1 hora, 4 minutos e 19 segundos. E co obxectivo de ir a tope, e así foi. Mágoa que me equivocase nese cruce, porque perdín 3 postos que depois non din recuperado, aínda que seguramente os ia perder igual, porque no tramo do río non se me dá moi ben e xa levaba os xemegos para poucas bromas. O percorrido non era moi técnico, de aí que casi non tive tempo para falar durante a prova, moita pista e zonas que permitían correr moito, e o tramo máis complicado para min, como xa dixen antes, a zona do río. O prezo por participar foi de 15 euros, e os puntos positivos, pois boa zona para aparcar, a entrega dos dorsais foi áxil, avituallamento intermedio completo, o avituallamento final tamén moi completo, daban un vale para unha cervexa gratis, duchas no polideportivo carón da meta e agasallo desta camiseta técnica. Os puntos a mellorar, pois non me gustou que non houvese voluntarios en todos os cruces, xa que en algúns se cabía, noutros non, eu penso que era mellor poñelo en todos. Algúnas cintas máis cortando as pistas non viña mal, por exemplo no punto onde me equivoquei eu, xa que é baixando e vaste fixando no chan para non tropezar e ver onde pisar ben e non velo a sinais. Descoñezo se había guardarroupas, pero no caso de non haber, pois tampouco viña mal poder deixar as cousas no polideportivo e unha vez chegas a metas, pois xa ter todo de a man. Recorda que podes seguirme nas redes para estar ao tanto das próximas probas nas que vou participar e xa sabes, suscríbete e vémonos nas carreiras.